democrático nun intento de limpar o Partido Popular de toda a corrupción propia e sistémica e de perverter as institucións democráticas. Falaba ahora de participación cidadá, cando non hai moito, vostedes colleron unha iniciativa legislativa popular de Lugo sobre hemodinámica e a destrozaron e a convertiron en outra cousa totalmente distinta. Eso non é participación cidadá. Non se pode afirmar que o Partido Popular sexa un partido corrupto, pero certo é que os casos acumulan nos xulgados e fan pensar que a corrupción no Partido Popular non é puntual. Afecta a toda a xeografía española. Ao longo do tempo, centos de políticos do Partido Popular baixo sospeita de corrupción. Concelleiros de povos pequenos hasta presidentes de comunidades. Dos últimos 34 anos en Galiza, 27, gobernou o Partido Popular, creando redes e tramas corruptas que crean un problema estructural. Temos a Operación Pokémon, Orquesta, Patos, Rei, Muralla, Z, ademais de moitos outros cargos por corrupción a políticos galegos. 80 cargos políticos galegos están en curso en causas por corrupción e irregularidades administrativas. Asuntos urbanísticos, contratacións, delitos electorais son algúns dos cargos de dúcias de políticos galegos do Partido Popular. Algúns deles siguen nos seus cargos, algúns neste Parlamento. Un de cada 9 alcaldes afrontan ao final dos seus mandatos unha alaxia de imputación judicial. 35 alcaldes, 21 do PP, están inmersos en causas por corrupción e só 8 teñen que ver coas grandes operacións como a Pokémon ou a Orquesta. Se acusa a 7 alcaldes por prevaricación, 11 por adxudicación a terceiros e a contratos, tráfico de influencias, insurias, revelación de segredos, desobediencia a autoridade, malversación de fondos, e podemos seguir, son as acusacións contra alcaldes do Partido Popular. Seguimos sin explicacións das donacións opacas do Partido Popular de Galicia registradas no ano 2006 por Bárcenas e que supoñen máis de 1,8 millóns de euros para empresas que teñen contratos millonarios en Galiza, como FCC entre canales e, como no, Copasa. Copasa que se volva a ver inmersa nunha causa oscura en relación á autovía da Costa da Morte. Pero tamén Copasa ten outras 19 obras en Galiza. Tamén hai alcaldes que fan apoloxía do franquismo sin que isto teña consecuencias, ou o propio presidente que se niega e leva negándose a dar explicación sobre a súa relación co narcotraficante Marcial Dorado. Pero hai máis ilegalidades, como por exemplo na Consellería de Sanidade que se leva a Gran Perla, por exemplo co a cafetería do Hospital Mesueiro, OH, unha cafetería que se lle otorgou a OH sin un plego de condicións e que asumiu a débeda de Maconsi. En este momento OH ten débedas co hospital, coa xencia tributaria, coa tesorería, con facenda, con proveedores, cos traballadores, cos despedidos, e sin embargo a consellería mira para outro lado e non toma ninguna iniciativa para cambiar esta situación. Pero falemos de Povisa. Recén firmado un concerto a carta para os seus amigos de Povisa, para os que traballou, e evidentemente favorecendo que despois de asinar un concerto co mismo presidente da Xunta recoñece que non hai ninguna empresa en Galicia que teña un concerto durante tanto tempo e tan estable, que eso iba a proporcionar estabilidade. Hai 56 despedimentos, destruccións de postos de traballo, eliminación de categorías, e resulta que tanto o presidente como a consellería di que non se pode facer nada. Eso é corrupción, eso é permitir que as empresas privadas fagan negocio de algo tan importante como a saúde, justificado polo presidente da Xunta e justificado pola conselleira de Sanidade. Polo tanto, non teñen vostedes, non son quen, e vou rematando, señora presidenta, gracias, non son vostedes quen de falar nin de transparencia nin de medidas de impulso democrático. Para empezar a falar de medidas de impulso democrático, teñen vostedes que empezar por expulsar do seu partido a todos os corruptos, a todos os que estaban o tanto da Caixa B do Partido Popular, empezando polo presidente do Goberno de España. Nada máis, moitas gracias.